Damos paso a doña Susana Pedrosa Castillo, asesora da Dirección Xeral de Formación Profesional, que abordará a oferta educativa dos cursos de especialización en Galicia. Hola, buenos días a todos. Bueno, yo vengo a explicar un poquito la admisión a estos cursos. Ahí está un diagrama de todos los niveles de formación profesional. De grado básico se accede al ciclo medio, del ciclo medio al ciclo superior, y del ciclo medio se accede a los cursos de especialización de grado medio y del ciclo superior a los cursos de especialización de grado superior o másters. Vale, entonces, los títulos académicos, los cursos de especialización de grado superior en ciberseguridad, como ya sabéis, son esos dos. El de ciberseguridad en contornos en tecnologías de operación, que tiene su propio Real Decreto, y el de tecnologías de información, que tiene otro Real Decreto. Vale, entonces, el acceso a cada uno de ellos viene establecido en ese Real Decreto con una serie de titulaciones de técnico superior. Los ciclos superiores que dan acceso al curso de contornos en tecnologías de operación son esos: técnico superior en sistemas electrotécnicos y automatizados, técnico superior en automatización robótica industrial, técnico superior en mecatrónica industrial, técnico superior en sistemas de telecomunicaciones e informáticos y técnico superior en mantenimiento electrónico. E os títulos que dan acceso directo ao curso de especialización en ciberseguridade en entornos de tecnoloxías da información son o título de técnico superior en administración de sistemas informáticos en rede. Este é un máster máis informático, por así decirlo, que outro. O título de técnico superior en desenvolvemento de aplicacións multiplataformas, o título de técnico superior en desenvolvemento de aplicacións web, título de técnico superior en sistemas de telecomunicacións e informáticos e título de técnico superior en mantemento electrónico. Vale, entón, aparte destes accesos directos, hai outros accesos nos que é posible acceder a estas formacións. Entonces, nestes dous casos que aparecen aí, sempre para acceder a estes cursos de especialización, nestes dous casos, se requerirá estar en posesión de un título que non é dos anteriores, pero é un título de técnico superior diferente. Vale. No caso de haber disponibilidade de prazas, máis ben ao final do procedimento, se hai plazas liberadas, sobraron plazas, non se cubriron cos accesos directos anteriores, podería acceder unha persoa que ten outro título de formación profesional diferente, sempre que acredite unha experiencia na área profesional asociada ao curso. En segundo lugar, despois destes, poderían acceder persoas que teñen outro título tamén de formación profesional diferente e que acrediten coñecementos previos axeitados mediante unha proba de capacidade, unha entrevista laboral, unha solicitude de motivación de ingreso, currículo ou experiencia laboral que podan ter. En estes dous casos, sí que acadarán, ao finalizar os estudos, o título de máster. E, por último, se sobraran plazas, se podería admitir nestas formacións a unha persoa que non tivera ninguna titulación de formación profesional, podría ser que tivera un grau universitario ou non, con estas condicións. Claro, sempre que mediante unha proba de capacidade, unha entrevista persoal, currículo, experiencia laboral, pois garanta a súa competencia para seguir con éxito o curso de especialización. Neste caso, non acadará o título, senón que se expedirá unha certificación académica en vez do título. Ben, despois, aí, en liñas xerais, que está publicado xa na página web, está o procedimento de admisión cos prazos. O prazo é hasta día 4 de xullo, xa estamos no período.
E, bueno, un pouco as instruccións, que deben cubrir unha solicitude, poden pedir ata 4 plazas do curso de especialización. O día 10 de xullo sae a resolución provisional, o 17 de xullo xa saen as adxudicacións, as plazas, e, bueno, todo eso se pode consultar na páxina web, está aí todo o procedemento sobre matrícula e demais. E, bueno, isto forma parte tamén do procedemento de admisión, a adxudicación continuada. Se hai lista de espera, pois se va chamando a xente, e sempre pode haber xente que renuncia ou que sexa, e despois hai unha liberación de prazas, que esta pode ser ata o día 20 de setembro. Ata o día 20 de setembro, pois, se hai plazas liberadas, podense matricular nestes cursos. E, bueno, aí está un poquinho, non se ve moito, está pequeno, a oferta de prazas que temos nos centros públicos, IES e CIFs, que hai un total de 14 grupos, como xa comentamos. E nada máis. Moitas grazas.